comezar, imos escoitar, pois os nenos de terceiro están a punto de empezar. Dato de guiñón sobre a boa Lorena, pois é o seu cumpleaños, actores todas as cenas. Un aplauso, pois, espero de todos vos, e agardade silencio que empeza a función. Castañas exquisitas. Porén, cando sucedeu esta historia, semella que este castiñeiro non cumprira máis de 300 anos. Plantado como unha pintega. Dos cultivos tradicionais e da explotación do gando. Só falta que aprenda a usar a espada, dicíalle Dona Sancha ao seu home. Era vigoroso e tiña moita voz de mando para dirixir os criados, servidores e homes de armas que gardaban o casal. Ximena era o seu tesouro máis prezado. Sucede que Ximena se namorou dun mozo da Cesuros. As terras do Escourizo fixéronse famosas no reino de Galicia pola produción de castañas e a habilidade dos campesinos para cultivalas. Son como o elexir da eterna xuventude, manteñer a pel sempre
Porén, foi o caso que a produción das castañas e os seus derivados despertou as abenxas e cobizas doutros señores das terras vecinas. Aprendera moito de negocios. No seu tempo, disco rei. A vida dos campesiños das vilas, aldeas e lugares baixo o seu mando. Os primeiros en cobizar a fortuna e o bo facer de descubrido foron algúns familiares dos Castro. Eles dicíanse heredeiros do rei García II de Galicia. Morto prisioneiro no castelo de Luna uns séculos atrás. Especialmente había que temer a cobiza de Enrique de Castro. Ademais, o seu aspecto pero era un home Xa está. Unha mañá de primavera, Enrique de Castro presentouse cos homes armados no casal de Escourido. Don Fernán recibiunos en temor, pero con moita precaución e ben protegido por os seus gardas. que vos trae polas miñas terras don Enrique. Un propósito firme, Fernán. Vou casar coa túa filla. A miña filla non estaba en venda, cabaleiro. Escourido amosouse firme, pero diplomático. Como? Vos, o seu pai, non manda sobre ela. Ximena é libre de decidir sobre a súa vida. Naturalmente, a rapaza non quixo nin escoitar a proposta de Enrique de Castro e foille co asunto a Miguel, o seu namorado fiel. Non sufras, dixo o mozo acougando a amada. Ese mal home non poderá facer nada contra o noso amor, e tampouco contra o teu pai. O rei non o permitirá. Casaremos, Miguel, nos primeiros días do verán. Os meus pais consenten que así sexa.